que a Ben, nós creemos que esta comparecencia, máis na gravedade da situación, non é para que ninguén veña aquí nin a cruzar reproches, pero tampouco a facer autobombo. Por iso non vemos acaído que se gaste máis tempo en falar de se a Xunta se anticipou ou non e non en contestar as preguntas que non só fai a oposición, sino se fai a cidadanía, e creo que eso vimos nas intervencións do portavoz popular e do presidente nestas segundas. Nós non criticamos, señor Feijóo, a sanidade galega como vostede tratando de manipular dixo. Nós criticamos a súa política sanitaria, que non é o mesmo. O contrario, nos respaldamos a todas as profesionais e os profesionais que levan anos reclamando que se acabe cas políticas de recortes, que se reforce a sanidade pública, que se contrate persoal, que se contrate o persoal que agora se ten que contratar a presa e correndo. E, por certo, señor Puig, taxa de reposición aprobada polo Partido Socialista, sí. Apoiada entusiásticamente polo Partido Popular, tamén. Cando gobernou o Partido Popular 7 anos en Madrid, retirou esa taxa de reposición? Non. Por lo tanto, falemos de datos. Os datos non son reproches. Os datos non son reproches. Sei cando se retirou. Sei en que ano se retirou, señor Puig. Por outra banda, e se está retirada, por que decimos nos datos? Non por reproches. Non é por reproches. É porque nós queremos que, ao contrario do que pasou en 2008, a saída ten que ser xusta. E para que a saída sexa xusta, temos que sacar leccións do acontecido. E esas leccións nos din que non é o mesmo, xa que o señor Feijóo falou de que falemos de datos, non é o mesmo vivir nun país onde hai 5,9 camas UCI por 100.000 habitantes, como é Galicia, que noutro, como en España, que ten 8,28 camas, ou como en Alemania, que hai 29. Verdad? Non é o mesmo, porque vostede mesmo dixo que houve que, a prisa e correndo, incrementar o 71% das camas para dar resposta a esta crise. E se está barallando, como xa lle dixen, facer hospitais de campaña por se a cousa se agrava. Non é o mesmo ter 450 médicos por 100.000 habitantes que 477, que é a media estatal. Non é o mesmo ter 525 enfermeiras, moitas delas precarias con traballos, con contratos por días, que ter 560. Non é o mesmo. Por iso debemos de sacar conclusións. Nos momentos de gravidade como este, quen está sacando as castañas do lume é o público, o colectivo, todo o mundo. Por iso, para o futuro, que non pode ser que cando pase esta crise volvamos ás andadas de desviar os orzamentos públicos para o negocio privado. Non é o mesmo ter, como ten Galicia, estar á cabeza da privatización das residencias da terceira idade, que neste país presentan peores ratios de persoal que as de xestión pública, como vostede sabe. Non é o mesmo ter menos persoal que ter máis persoal á hora de atender este tipo de crise. Por iso nós decimos que hai que abandonar esas políticas no futuro. A oposición non estaría á altura, señor Puig, se non lembra isto, para que unha vez máis non volvamos a sair en falso de unha crise como esta. Señor Feijóo, di que se eu estou en contra do aprazamento de impostos. Eu lle fixo unha pregunta moi concreta. Para vostede, e digo fagolle de outro modo, a ver se me contesta. Para vostede é razoable aprazarlle o pago de impostos, por exemplo, a unha persoa que ten 5 millóns de patrimonio? No imposto de sucesións e doazóns, que está exenta a todas as persoas ata 1 millón de euros, para vostede é razoable a todas as que superen o 1 millón de euros tamén aprazarlle o pago? Porque nós estamos a favor de aprazarlle o pago a esos autónomos que teñen que pechar unha cafetería, que tuveron que pechar un bar, unha pequena tenda. Claro que sí, pero non creemos que sexa razonable aprazarlle os impostos a todo o mundo, tamén os que teñen varios millóns de patrimonio. É o que lle estamos dicindo. Quero que me conteste se lle parece razoable, se é unha saída xusta. Pregunteille tamén cal é o papel concreto que está xogando a sanidade privada, unha vez que nese Real Decreto se autoriza as comunidades autónomas de dispoñer de todas as instalacións e o persoal da sanidade privada para atender a crise do coronavirus. Cando se está barallando a posibilidade de facer hospitais de campaña no multiusos do SAR. Cal é o papel?
que están poñendo a sanidade privada, unha vez que o ano pasado anunciou beneficios históricos, récord deste país, unha cota de mercado da sanidade privada do 26,5%, nunca alcanzada antes, debido ás políticas sanitarias. Que é o que están poñendo agora? Despidos e vacacións forzosas ao persoal, señor Feijóo. Que lles está ordenando o Conselleiro de Sanidade que fagan para axudar e para arrimar o ombro? A estabilidade laboral, tamén lle preguntei, non é o momento de darlle estabilidade laboral a esas enfermeiras que, como lle dixen, levan cotizados 5 anos despois de traballar 10 anos encadenando contratos basura, contratos lixo, un tras outro. Non é o momento de non só darlle palmadiñas na espalda e utilizados nos discursos, senón de recompensarlle con estabilidade laboral. Tamén lle preguntei. E a pregunta das 500.000 mascarillas, non manipule. A pregunta non é se é bon ou malo ter 500.000 mascarillas. Claro que é bon. A pregunta é, habendo 500.000 mascarillas de stock, por que os profesionais se queixan de que non as teñen nas residencias da terceira idade, nos hospitais, nos centros de saúde? Esa é a pregunta. A pregunta é, se vostede estuvo 3 días seguidos queixándose da falla de material, por que se non hai suficiente material, se vai a Madrid? Estou en unha pregunta tendenciosa ni capciosa. Quero sabelo. Quero saber se vostede se queixa da falla de material, por que despois se vai para Madrid. Ben, con respecto ao Real Decreto das competencias da Comunidade Autónoma, vostede que ten tempo ilimitado, non como a nós, reto a que lea o artigo do Real Decreto donde di que se suspenden as competencias das comunidades autónomas para adquirir material. Reto, vostede que ten tempo limitado e que o ten aí impreso, pode facelo. E remato xa, señor Presidente, estamos falando dunha cuestión importante e quédame unha pregunta só. Señor Feijóo, claro que o Goberno do Estado ten que... Remato con esta pregunta, señor Presidente. Cando preparamos esta Deputación Permanente, falamos de que habría que ter un pouco de flexibilidade para unha cuestión tan importante. Tampouco pasa nada. Pero miro o reloj, por favor. Os autónomos, claro que o Goberno do Estado teñe que dar axudas aos autónomos e terá que darlles máis aínda. Pero houve comunidades autónomas que, como a Xunta de Galicia ten competencias tamén económicas e que pode axudar cos seus orzamentos públicos, que lanzaron liñas de axudas directas. De ata 3.000 euros, 3.200 e ata 7.000 euros. Por que a Xunta de Galicia non fai o mesmo e non axuda a eses autónomos? Gracias.